E imos a situarnos se lles parece, 1:37 minutos na Illa da Toxa, porque ali, Diego, non se fala doutra cousa nestes últimos días. Unha familia de xabarís, concretamente unha nai e as súas crías, que están sembrando pánico. De feito, obrigaron a pechar un parque ata que den con eles, non? Que está pasando, Diego? Efectivamente, Rocío, tamén saúdos a Bernardo e a xente na casa, pois a poboación desta Illa da Toxa está moi preocupada pola aparición e tamén os ataques dun grupo de xabarís nesta última semana. De feito, estamos con dúas persoas que foron testemunhas directos destes ataques, destas aparicións. Nun primeiro momento estamos con Anxo. Que tal? Moi boas. Que hai? Bos días. E tivestes o primeiro encontro con este xabaril e coas súas crías moi pretiño de por aquí, non? Contanos como foi. Si, foi cerca dali do puesto de seguridade. Iba a dirección a él, por outro lado, pola zona esta da acera da cá, da parte izquierda. De repente, serían sobre as 11:30 da noite, sentín como, escoitei máis ben un ruido, non? Como un berrido. Pero vamos, non fixe moito caso, pero acto seguido volvín a sentir outro máis fuerte. Xa vin salir un xabalí da zona do monte hacia a acera, non? E que se quedou así non sei, con unha actitud un pouco agresiva hacia min, non? Eu estaba como uns 30 metros del, pero como basta movéndose tal en plan agresivo, non? Entonces xa me din conta que pola parte de atrás del había uns rayóns que chamamos jabatos, non? Destos pequenos. Estaban escapando hacia a zona do monte, non? Se iban hacia a zona do monte. Ela estaba, xa digo, nunha actitud agresiva hacia min, aquí era a nai. E o que fixen foi retirarme pouco a pouco, pero nunca non perdendo a de vista, non? Indo hacia atrás. Entonces ela, cando veu que había unha distancia prudencial, penso eu, entre eu e as crías, colleu, dou a volta e fuxiu con elas hacia o monte. E foi o tema así, máis ou menos, non... É dicir, o teu, Anxo, foi un encontro, pero estamos aquí tamén con Samuel, que directamente sufriu un ataque deste mesmo xabaril que tamén estaba coas súas crías, non? Pois sí, iba paseando coa miña cadeliña e, bueno, como facemos sempre, fomos por aí para dentro, por o cierre dos burros, fixo as súas necesidades, eu baixei a collelas, entonces por detrás sinto como o ruido do jabalí. Entonces, collín a linterna, alumbrei e vin un rabo nada máis, pero dixo, non debe ser algo raro. Eu seguín e tal, pero ao momento sáleme disparada contra a cadela, entonces eu xa collo coa linterna, intento buscar algo que tuvera a man, collín un pau que había ali, e fun hacia o jabalí e dinlle dous bareazos, coa mirma, douse volta contra min, a miña cadela escapou, vouse volta contra min, vou a dar outros douses, e saleu disparado por un terraplén que hai aí arriba, hacia arriba, e, bueno, despois fun buscar a cadela porque marchou a pobre toda asustada, toda, bueno, supoño que toda a pobriña desfeita por dentro, claro. De feito, a cadela quedou ferida, tivo que recibir puntos, non? Sí, ainda o sábado levou moitas rascadelas e moitos moratóns, e ainda o sábado lle vimos un burato que levou 7 puntos, que ainda fomos o sábado a mañá ao veterinario a meterlle 7 puntos. E ti comentabas, Samuel, que ti es veciño de por aquí, que paseas habitualmente por esta zona, e que claro, que isto é unha situación de preocupación bastante notable, non? É que é moi preocupante, pasounos a nós, imagínate, cando vimos nós cos netos, que vimos moi a menudo cos netos, sálenos un bicho deses, que faz? Pode haber unha desgracia moi fácil, De feito, ti, Samuel, unha vez que ocurreron estos feitos, comunicáchelo a Anxo e deu coñecemento ao Concello do Grove, sí. Porque, claro, nesta zona non se pode cazar o xabaril. Sí, bueno, din coñecemento ao técnico de Medio Ambiente. Falei con el e informei no do caso este, e que, bueno, despois el que dixo que se iba a poñer coa celeridade posible, co maior celeridade posible, co Concello do Grove, perdón, co Departamento da Xunta, que lle corresponda o tema. Pois, compañeiros, esta situación dende aquí, dende a Illa da Toxa, para esta tarde está organizada, xa que aquí non se pode cazar o xabaril, pois unha captura mediante unha gaiola que veremos que resultados dá. Grazas, Diego.